Había un rei ao que non lle gustaba pouco compartir, e cada día tiña máis riqueza. Se algo lle gustaba e non lle vendían, quitáballes porque era o rei. Este rei chamábase Pausodio e tiña de todo, montóns de ouro, castelos, gando, cadros, estatuas e unha bela muller que o amaba e chamábase Endicia. Amada miña, que belas flores no cabelo. Regalaron os nenos felices do pobo. Ti amas as flores que son belas como a ti. Si, amo todo o que me rodea, incluído a ti. O rei sae a camiñar polos seus dominios e comeza a observar aos nenos xogando, as belas árboles e os seus doces froitos, as bolboretas, o sol, o río. E mentres camiña pensa que a súa esposa sería moi feliz con todas aquelas belas cousas ao seu lado todo o tempo. E segue pensando, regresa ao castelo. O rei segue pensando e chama a Floropio, o seu mago de confianza. Floropio! Pero Floropio, estas non son formas de presentarse ante o rei. Sinto, reicinho, pero esa lagartixa non se deixaba arrancar as patas ao facer unha poción máxica pa que me crezca o rabo. Bueno, basta de bobadas e decídeme unha cousa. Unha cousa, reicinho. Non, home, contéstame isto. Son todo orellas. Eu son o rei de todo. Non, non sodes o rei do sol, das plantas, das flores, dos sorrisos dos nenos, da lúa e do sol. Eu quero todo iso no meu xardín, para miña esposa e para min. Quero ser o rei de todo, e non de case todo. Non se pode iso. Eu quero, Elisca, xa non te necesito máis. Catálogo. Catálogo, quero que me traias as árbores do bosque, os paxaros, as bolboretas, a lúa, o sol, as estrelas e o sorriso dos nenos. Pero, señor, iso. Non che dixen que opines, ti tráemo. Vai ser máis un lío, en fin, tráianlle ao rei todo isto como poidan e rápido. Os serventes do rei obedeceron as ordes e gardaron os sorrisos dos nenos, as flores, as plantas, as bolboretas, a lúa, o sol, o río e as estrelas. Floropio! Aquí está o reiciño, por que tanto berro? Mira, todo isto está mal. A miña esposa está enferma de tristeza e tería que estar feliz porque eu son o rei de todo. Que pasa? É que esas cousas teñen dono e non mo dixeches dicircho antes. Eu non son o dono. Non. Eu son a dona, protexo os alegres, fago brotar as plantas e encunar os paxaros, para que rían os nenos e a túa esposa. Quen é? Son a nai da pureza. Están todos tristes porque están en cativeiro. Que barbaridade! Que fixen? Quixen darlle á miña esposa o mellor e enfermeina de tristeza. Quero ser o rei de case todo. Axúdame. A natureza fixo que todos se alegrasen novamente. Entón a raíña levantouse moi leda e abrazou ao rei. Desde agora dareilles todo o que teño aos nenos do pobo para que nunca deixen de sorrir. Cuidaremos día e noite os seres do bosque para que nunca deixen de alegrarnos.